O Concello de Chantada convoca 10 prazas de auxiliar de axuda a domicilio en réxime laboral temporal. Oito prazas serán dun ano a xornada completa, e dúas tamén dun ano pero a media xornada. Os interesados poderán presentar as súas solicitudes no prazo de cinco días naturais dende a publicación do anuncio no diario El Progreso no registro do Concello, onde se poden atopar as bases da convocatoria. Dada a urxencia da contratación e co fin de axilizar as tramitacións, as solicitudes que non se presenten directamente no registro do Concello deberán ser enviadas vía fax o número que aparece en pantalla ou ben por calqueira outra vía que permita ter constancia da súa presentación na data do seu registro.